Ai, Ofelia, que estamos nun sitio que parece, non sei, unha película de debuxos animados. Vimos falar contigo porque falta pouco máis dun mes para que comece o Nadal e, claro, estades xa aquí cunha das grandes protagonistas, non? Esta é unha planta que ahora mesmo ten moitísimo auge. É ponsetia, procedente de México. Plantámola a principios de julio. Aquí en Galicia bota casi 6 meses en cultivo, é dicir, que é unha planta con un cultivo bastante largo. É moi fácil de coidar. O único que non quere é exceso de agua. Vexo toda esta inmensidade de cor vermello e, claro, cantos exemplares podedes vender agora de cara ao Nadal? En produción temos aproximadamente entre 40 a 43.000 exemplares. Como podemos diferenciar unha ponsetia de calidade dunha que igual non ten tanta? As follas que tocaches que estén moi tersas, é dicir, e que teñen un color intenso. Chamou moito a atención que dixeches que o 90% son de cor vermello, é dicir, hai nas que non son vermellas. Sí, temos outros cores que son, rosas, bicolores. O que nos dicías antes, de como diferenciar unha calidade ou outra nas ponsetias. Normalmente a ponsetia ten que ter as follas hasta baixo sanitas e que haxa un contraste bonito dentro roxo, que non este demasiado pasada, que estén as follas tersas. O color vermello é o 90% das plantas, das ponsetias que vendedes. Sí, se vedes que é pouquiñas cantidades, pero que cada vez vamos incorporando cousas novas, colores novos, que a xente algo máis divertido que a Navidad. Hai algunha nova tendencia no mundo das plantas de cara agora ao Nadal? Como ti dis, é moi cíclico, é dicir, casi todos os anos facemos as mismas variedades, cada ano estamos incorporando novas variedades. Non quere dicir que non sea o mismo color roxo ou rosa ou que sea, pero sí novas variedades. En Navidades vamos a roxa, a ponsetia. Podes encontrar no mercado desde o mellor 10 euros, incluso algo menos nos centros comerciales, hai nas máis baratas, claro, a calidad tampouco non, o mellor hai de todo, pero despois podes ir a unha floristería onde cha manden xa totalmente arreglada, decorada, que poden dar entre 15 e 20.